O Cidade de Ribeira pinchou na súa visita ao Flavia, ainda que segue líder da primeira galega. O Puebla tamén cae unha alta ante o Cordeiro e a Seirana non puido superar a Oaglada. A 22ª xornada da primeira galega rematou con resultados negativos para os equipos da comarca enmarcados no grupo Costa Santiago. O Cidade de Ribeira, o Puebla e a Esteirana perderon os seus encontros nesta fin de semana, polo que encaran o parón da Liga cunha sensación agridoce. O Ciae de Ribeira visitou o municipal do Souto, o Campo do Flavia, un escenario onde o equipo crecese e máis ante o primeiro clasificado do grupo. Os xogadores dirigidos por Manuel Ángel Pena afrontaron o encontro coa intención de sumar unha nova vitoria que mantivera os sete puntos de diferencia co segundo, o Negreira, pero non puido ser. O Flavia fixo valer a súa condición de local e impuxo o seu dominio batendo a portería al Biceleste no minuto 14. Un soletario gol que lle valeu o conxunto padrones para facerse cos tres puntos e deixar o líder sen puntuar. O Cidade de Ribeira segue na cabeza do grupo Costa Santiago da Primeira Galicia e avantase en 4 puntos o segundo. O Puebla perdeu por primeira vez na alta dende o 13 de novembro. Esta fin de semana o Cordeiro visitou o campo o pobrense, encontrou no que loitaban polo oitavo posto. Logo dunha primeira parte igualada, os tantos visitantes chegaron no segundo tempo. O visitante Rubén Martínez bateu a portería do Puebla no 56, facendo o primeiro tanto da tarde. Apenas pasarán cinco minutos cando subiu o segundo gol do Cordeiro electrónico. En o 73 chegou o definitivo 0-3, os dous últimos tantos coa firma de Samuel Castro. O Puebla, que segue noveno, non amosou unha boa versión, polo que tamén afronta este paro da competición con malas sensacións. A volta da competición, a fin de semana do 25 de febreiro, o Cea de Ribeira recibirá o Puebla no derbi da xornada. E a Esteirana tampouco foi quen de puntuar no seu encontro contra o Agolada, que adianta os demuros na clasificación. O estadio do hospitalillo colle un enfrontamento directo polo décimo posto que acabou conquistando o cadro local. Na primeira metade reinou a igualdade e ningún dos, dos conxuntos foi quen de a portería rival. O boca agardar o segundo tempo cando a golada fixo o primeiro tanto da tarde no 47. Dez minutos despois, os desteiro puxeron as taguas no marcador co gol de Roberto Lama, pero a golada decantou o encontro co definitivo 2 a 1 no 64. Unha dura derrota para Esteirana, que agora ocupa un décima posición con 24 puntos, un menos que o décimo, o seu rival o agolada. Esta fin de semana non haberá competición na primeira galega, xa que os partidos retomaránse coa xornada 23 a fin de semana do 25 deste mes.